Pronto, íbamos ata a praia de Bamio, que é unha praia de bandeira azul. E vamos a ver que todo transcurre segundo o establecido, que non hai incidencias na zona. Temos que ter especial cuidado dos estacionamentos indebidos e tamén da presencia de mascotas ou animais nos areais, xa que nas praias denominadas de bandeira azul non pode haber durante a temporada de verán ningún tipo de animal no areal. Está establecida a praia libre de fumes na praia da Compostela, pero bueno, non é algo, non unha prohibición expresa, sino que máis ben unha recomendación, unha petición á ciudadanía. Eu aquí non vexo cans, o que vin unhas huellas, pero eso, xa non sei cando sería, non vin cans. Fai uns anos sí que había, te acordas? Non sei se foi o ano pasado, fai 2 anos. Era pola mañá temprano. Sí, metíamos cans no mar que a mí Era pola mañá temprano. Muy buenas, ¿qué tal? Hola. ¿Todo bien? Sí, sin problema. Nada, estamos haciendo así una rondiña para ver que todo está bien. ¿Tienes algún problema aquí? Nada. No, ninguno. Por ahora. Todo correcto. ¿Y el fin de semana bien? Sí. Cualquier cosilla nos llamáis ahí a 092, ¿vale? Vale, tenemos el extensivo. También. En el móvil de playa. Muy bien, vale. Gracias. Venga, chao, hasta luego. Chao, chao. A nosa relación é moi boa, sempre que surxe algún problema podemos contar con eles. Por ahora, ningún problema, a verdade. Non se pode fumar, pero podemos facilitarlles un cinceiro. Tamén algún can que pode entrar, avisamos antes de entrar. E se non cumprir as normas, pois avisamos un par de veces, se non chamamos. A xente cumpre bastante ben. Fai bastante caso, sí que é verdade que algún can que outro ven, pero nada, a xente fai moito caso. Sempre veñen cando estamos nós xa non suelen vir, veñen despois cando marchamos. Cando acabamos nós veñen, xa non teñen dito. Non tivemos nunca ningún problema nesta playa no que tuvera que vir a policía. Si vísemos un animal na zona do areal, procederíamos a identificar o titular e denuncialo, a non ser que, bueno, que a presencia do animal que sexa fortuita por algunha causa xustificada, ¿no? Que sería, por exemplo, que fora un animal guía, ¿no? Dunha persona invidente ou así, si podería acceder ao areal.